Ben, este flash mob que acabamos de ver, pois é unha das actividades promovidas polo equipo de normalización lingüística e que a axuda inestimable da aula de teatro que leva aquí Clara con moitísimo éxito e bastante traballiño, pois diseñamos para este curso. Con isto que pretendíamos é poñer en evidencia como o galego, aparte de ser a lingua que herdamos des nosos pais, é unha lingua tamén de futuro e unha lingua de actualidade, polo tanto tamén, porque é unha lingua ca cual nos podemos divertir con unhas cancións que están na orden do día, do que gusta a xente máis nova. E, polo tanto, queremos que esas partes da cultura tamén engarcen na nosa xuventude. E dai o motivo que organizáramos o Flash Mob. Pois a min propúxomo normalización lingüística e pareceunos unha idea moi interesante porque ten algo moi teatral que é a sorpresa, foi o que máis nos cautivou e, por suposto, a defensa da lingua, non? E entón comezamos, foi un traballo prácticamente feito polos rapaces, eles diseñaron toda a coreografía, escoitaron a música e cada un facía unha proposta de movementos, fixemos inicialmente un traballo de mesa para situar ben todos os movementos e despois finalmente fomos enlazando e, bueno, quedou o resultado que se viu. Eles, basicamente, o mérito é dos alumnos todo, eu fui unha simple coordinadora, nada máis. Eles crearon toda a coreografía e foron os que propuxeron todo o que vistes, vale? E que creo que quedou moi vistoso. Sobre todo, eu fixeime nos demais compañeiros, os que quedaron impactados, que realmente era o que se pretendía, non? Facer algo nun sitio inesperado, ninguén se pon a bailar nun comedor co prato, co vaso e coa culler, non? Bueno, pois aquí no Chamoso somos tan orixinais que podemos facer isto moito máis.